Avances na procura dunha solución para a xestión do abastecemento de auga dos concellos que reciben o seu subministro do Lérez. Hoxe, os 7 municipios, Pontevedra, Marín, Poio, Bueu, Sanxenxo, Vilaboa e Ponte Caldelas, acordaron a creación dun organismo supramunicipal. A situación a día de hoxe, pois, a legal, do que da propia captación, de propia explotación do propio sistema pode acarrear diferentes situacións problemáticas, como é pois cando un concello necesite realizar ordenamentos urbanísticos ou tramitar plans xerais, pois ten a súa propia inviabilidade e dificultade. Tamén pois concretar a explotación deste sistema cando estamos en situacións de escaseza. O compromiso dos concellos é iniciar os trámites a partir do mes de outubro. Iso sí, aínda teñen que estudar cal será a fórmula escollida para dar cumprimento á Lei de Augas. Acordamos tamén pois axudar dende Augas de Galicia a Aquaes a realizar unha auditoría técnica, tanto tamén xurídica, unha auditoría técnica legal, pois para afondar na alternativa da entidade supramunicipal que é máis útil, non, para os concellos para realizar unha xestión máis eficiente da auga. Actualmente o Concello de Pontevedra ten a concesión de captación de auga e encárgase do mantemento das instalacións de abastecemento. Dende o Goberno local amosaron tamén a súa disposición a buscar unha fórmula que permita a cogobernanza da xestión do servizo. Nos temos unha serie de infraestructuras e temos un investimento nestas infraestructuras e uns gastos que temos que ver como se reparten, como se fai, como non se fai, pero é moi pronto, lóxicamente, esta reunión foi basicamente política e entón pois haberá que mirar técnicamente por parte dos diferentes técnicos e facer unha auditoría de como está a situación en canto a titularidade, infraestructuras, gastos, prezos, necesidades de caudal por parte de cada un dos concellos. Nesta liña pronunciáronse tamén os alcaldes de Sanxenxo e de Poio. Celebraron que o encontro desta mañá permitirá desatrancar un problema que existe dende hai décadas. Por fin, no mes de setembro e outubro, vamos a ter todos encima da mesa pois un organismo supramunicipal que nos vai a levar a resolver un problema de fai pois casi 3 décadas. Para poder revisar plan xeral, novos plans de ordenación, é importantísimo buscar unha solución a esta problemática. Logo, nós daqui marchamos moi contentos. Un dos concellos que xa se puxo prazos foi o de Sanxenxo. Telmo Martín asegurou que levará a cuestión ao Pleno Municipal o vindeiro 25 de setembro.